O Concello de Vilagarcía volve celebrar o seu mercado de Nadal. A complicada situación sanitaria obriga este ano a adaptalo ás medidas anticovid. As 16 carpas están divididas en dúas zonas, na Praza de España e na Praza da Independencia. En total serán 30 negocios os que roten polas diferentes casetas. Para os comerciantes é unha gran oportunidade para axustar as contas do ano. Por lo menos que la Navidad surja y que los comerciantes un pouco podamos levantar cabeza. E que nos den a oportunidade simplemente de traballar estas Navidades para nós é un salvavidas. A nós, por lo menos, denos moita vidilla, porque realmente non somos artesáns, entón non está habendo mercados de artesanía. Debido á difícil situación que están atravesando os negocios, o Concello de Vilagarcía non cobrará a taxa dos postos aos comerciantes. Se quita presión porque non sabes o que vas a vender, tal e como está a situación. Colaborou bastante porque non tes que pagar o posto, como en outros sitios que si hai que pagar o posto, eso notase bastante, xa en uns gastos menos que tes. Y bueno, estamos agradecidos, pues al menos que podamos estar a pie de calle y que la gente parece que se anima. Unha das casetas está reservada para ONGs. En total serán cinco as organizacións que se alternen: Solidariedade Internacional Comercio Xusto, TDAH Salnés, Lar Pro Saúde Mental, Asociación de Familiares de Enfermos de Alzheimer e Asociación Galega de Linfedema. Es importante porque nosotros hemos tenido que cancelar muchísimos de las actividades que teníamos de cara al público por el tema del COVID, entonces por lo menos esto nos ayuda, pues, a que se puedan realizar además dentro de una normativa y de una seguridad. A veciñanza tamén agradece a realización do mercado. Consideran que é unha maneira de dar ás rúas un ambiente máis de Nadal. De maravilla. Como no nos dejan salir, por lo menos que hay un poco de ambiente, ¿no? Que la gente salga a la calle. Este ano non pode ver xente de fora, pero bueno, dá un pouco de ambiente a estas navidades atípicas que temos. Bueno, porque es una oportunidad para ver cosas y que todo el mundo pueda exponer lo que tiene y, en fin, y a veces se encuentran cositas muy, muy exitosas. O mercado de Nadal de Vilagarcía estará aberto ata o día 28 de decembro. Os interesados poderán achegarse en horario de 11 a 13:30 horas e de 17 a 21 horas.